Estamos desta volta con Ramiro Moure, actual alcalde do Concello de Taboada e candidato a ser reelexido nas vindeiras eleccións do 24 de maio. Benvido. Hola, boas tardes. Bueno, vamos a facer unha primeira valoración do que foron estes primeiros 4 anos de mandato, non? Bueno, pois a miña valoración foi satisfactoria. Desde o punto de vista económico, pois o Partido Popular nos consolidamos unha situación grave pola que atravesaba o Concello. Fixéronse un frente a importante débeda de facturas que había de etapas anteriores. Fixéronse os cimentos un pouco para as actuacións económicas para poder garantir a sostenibilidade dos servicios que timos no Concello. Atouse en dous frentes, solucionando os problemas que existían e abrindo camiño de cara ao crecemento económico. Realizáronse importantes inversións, a maior parte que axuda de outras administracións públicas, que nos consideran solventes para facer frente á achega económica que lle corresponde ao Concello en cada obra. Cumprimos de forma exhaustiva con todos os parámetros que fixo o Ministerio de Economía e Facenda por considerar ao Concello de Taboada estable e sostible. Cando accedín á alcaldía, por primeira vez no ano 2009, no que a débeda do Concello ascendía a 661.000 euros, cando gañei as eleccións, no ano 2011, conseguín reducir dita débeda a 163.000 euros. No ano 2012, cando o Concello tuvo que facer frente a un importante préstamo para pagar facturas de proveedores que se atopaban pendentes de pago dos anteriores mandatos, anteriores ao meu, afrontei con este problema con bastante responsabilidade e rigor. A pesar da difícil situación económica, conseguimos cumprir os obxectivos políticos marcados. Na actualidade, o noso nivel de endeudamento atópase moi por debaixo dos límites fixados pola legislación vigente. Cumprimos todos os parámetros establecidos polo Ministerio de Economía e Administracións Públicas, nos cales nos permiten, a partir de agora, traballar con unha bastante holgura no económico, que nos vai a permitir afrontar moitos máis retos que en inversións e en obras que podamos facer polo Concello. Ben, tras a victoria con maioría absoluta, ademais, no ano 2011, cales foron os grandes problemas, mellor dito, que tivestes que afrontar no goberno? Como dicía, principalmente era un pouco a situación económica que tiña o Concello. E despois, por iso no ano 2012 tivemos un pouco que ir a un préstamo que foi dunhas medidas que tomou o goberno do Partido Popular para axudar os concellos a salir un pouco desas situacións. E, penso que ao cabo destes 4 anos conseguimos bastante estabilizar un pouco o Concello, pagarse a parte unha importante deuda que había naquel momento, máis a que se acumulou por un retraso de pagos de facturas a proveedores que había anteriormente. Agora a situación é boa e foi un reto importante nos cales me sinto tamén contento, tanto eu e o meu equipo de goberno, acabar xa este ano con unos parámetros de deuda e de pago, incluso con un remanente de tesorería positivo, cumplindo todos os obxectivos que nos marca o Ministerio de Economía e Facenda. Ben, como gobernante do Concello de Taboada, cales son os campos, os sectores que consideras que deben todavía mellorarse, ou nos que se pode facer algo máis no Concello de Taboada? Penso que no Concello de Taboada hai dos temas importantes. Un pouco a despoblación que estamos sufrindo non só o Concello de Taboada, sino todos os concellos do interior de Galicia, pero ao mesmo tempo a falta un pouco de que teñamos unha actividade económica e empresarial que nos permite, sobre todo, a xente nova, que non teña moitas veces pola situación que atravesamos, emigrar incluso a outros pueblos, non pueblos, sino a cidades ou incluso ao estranxeiro. Por iso traballamos tamén un pouco, vamos a traballar nesas políticas, apoiando varias cousas que tínhamos previstas, que quizás non podemos facer todo o que debíamos ou quixéramos haber feito nestes anos anteriores, pero, como dicía agora, a situación vai nos permitir un pouquiño afrontar estes e outros temas importantes que van a axudar un pouco ao asentamento de poboación, incluso a esta xente que ao mellor no seu momento tuvo que salir fora, que poda volver a retornar ao Concello de Taboada. Ben, falando un poquinho máis do que é a vosa candidatura, o equipo que levades nestas eleccións, como a definirías? É unha pregunta que me enorgullece, que me faz de ter a oportunidade de contestala, porque eu teño un equipo que é un equipo de xente corrente, xente que, como nós cruzamos polas rúas todos os días, son veciños e veciños
que as súas circunstancias que nun momento dado deciden unirse a loitar por un proxecto común, que a Taboada, aínda que en condicións nada fáciles, teñen claro que o fin do noso proxecto é traballar polo noso povo, non? Porque Taboada é o que máis importa. Aquí non hai áreas de grandeza, nin ansias de poder, ante todo, antes de ser político, médico, abogado, etc., antes son personas. E neles son as personas que é unha honra poder dicir que teño o meu carón como equipo para poder traballar por Taboada e por, como dicía, por Taboada, que é o que máis importa neste caso, non? Cales son as propostas máis importantes do programa que levades para este ano? As propostas máis importantes, en primeiro lugar, como medida a destacar, volvo a insistir, o que dicía antes no primeiro, é a consolidación económica do noso Concello, que o consideramos claves para a clave do camiño para se queremos conseguir un futuro moito mellor para o noso Concello. Desde este punto de partida garantiremos a sostenibilidade e mellora de todos os servicios públicos que o Concello de Taboada considera esenciales, servicios que alcanzan un número maior aos servicios obligatorios determinados, quer decir que temos máis servicios hoxe ao día de hoxe que os que están establecidos por lei. Recollemos no noso programa o lema da actuación, todos os servicios para cada veciño, non? Apostaremos polo desenvolvemento constante do sector gandeiro que resulta tan paliado pola crise económica e continuaremos co apoio a empresarios locais, fixando as bases urbanísticas para o crecemento industrial e poder poñer en marcha o polígono industrial que volvo a insistir que considero vital para o exercir económico do noso municipio. Continuaremos apoiando económicamente dende o Concello todas as asociacións culturais, deportivas e sociais. Traballaremos con responsabilidade e eficacia para conseguir acercar de unha maneira constante a administración a cidadán, en especial facilitando todos os trámites de todos aqueles veciños que manexan as novas tecnoloxías. E, por último, quero destacar que, tal e como veño facendo nestes últimos 4 anos, a miña xestión, que vai a ser transparente e pública, está a disposición de todos como estuvo hasta ahora e seguirá estando nestes 4 anos e teño a sorte de gañar as eleccións, claro. Moi ben. Unha pregunta que a veces costa responder. Por que cree que lle deben votar os cidadáns? Bueno, a ver, se te resumo un poquinho. Creo que o meu proxecto, dito proxecto, forma parte de min, non? Polo que considero que estou en condiciones de facer polo meu povo o que necesita, non? E digo isto con total honestidade, non? Os meus veciños e veciñas teñen que pensar que se o voto que depositan na urna o día 24 de maio a Ramiro Moure están elixindo a opción dun alcalde que é persoa, veciño e, en último lugar, é político. Porque considero que xestionar e facer as cousas con honradez, responsabilidade e esforzo, ao igual que faría calquer que estivese ao frente dun negocio, e para min este é o significado da política municipal. Se votan a Ramiro Moure, están votando a unha persoa que nin é un gran político, nin é un gran orador, pero que ten un proxecto e unha responsabilidade co povo de Taboada. E creo que é suficiente para poder mirar os meus veciños coa cabeza ben alta e pedirlles o seu voto. Bueno, entendo que o obxectivo do Partido Popular de cara a estas eleccións é acadar a maioría absoluta. No caso de que non sexa así, estarías disposto a negociar unha coalición para formar goberno? Home, a ver, eu en ningún caso non vou a facer coalición, sobre todo por os partidos que nos presentamos, non? Non obstante, só se permite, considero que espera que a situación non se dé, quero dicir, que non se dé neste momento que sea o gañador, non? Ainda que entendo que o problema da política nacional, se quere trasladar desde un punto de vista de información periodística ao cidadano e ao ámbito local, son un coñecedor de que este tema ocupa as horas de emisións nas televisións e nas páxinas, non? Permita que che cambie a pregunta e que me formula a mí mismo. Se é o que quero saber, se a miña opinión ante a posibilidade de pactos no ámbito político con carácter xeral, teña claro que a miña postura é, en todo caso, que debe gobernar, como mantén o Partido Popular, a lista máis votada, non? Recordo que na comunidade autónoma galega, estando o Partido Popular nesa situación, non se lle permitiu gobernar, porque o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego formaron un goberno de coalición ao frente da Xunta de Galicia, e o resultado de dito goberno de coalición xa forma parte da nosa historia autonómica, aínda que hoxe estamos a pagar o estrago económico que causaron eles en Galicia, non? Por lo tanto, eu son de acordo de que goberne a lista máis votada, sea cal sea. Nestes 3 partidos que nos presentamos no Concello de Taboada, pois se son eu máis votado, que se me deixe gobernar a min, ou se é calquera dos outros 2, pois que se deixe gobernar
porque os pactos, sobre todo, que mantuveron hasta ahora Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, na maior parte dos concellos e incluso a nivel da autonomía, do goberno da comunidade autónoma, o exemplo non é moi bon e así nos deixaron bastantes problemas que resolver, que tuveron que resolver outros gobernos do Partido Popular que entramos despois. No caso de que saíras elexido alcalde o próximo 24 de maio, cales serían as túas primeiras decisións a fronte do goberno do Concello de Taboada? Bueno, con isto non che quero dar unha resposta brillante, porque non son unha persona para anticiparme aos feitos. Está claro que dende o minuto un traballaría por cumplir o programa electoral, aínda que primeiro o que faría, digo yo, ben claro, sería darlle a mão a todos os meus contrincantes políticos, dicirlles os parabéns e aquí imos a traballar todos xuntos 4 anos máis, cada un no noso papel para poder traballar polo Concello de Taboada. Desde logo, trataría de desarrollar o meu programa político e levar todos os proxectos que poda para acadar o mellor para Taboada, eso desde logo. Nun plano xa máis persoal, por que está vostede en política? Mira, bueno, estou no Concello de Taboada, primeiro estuve como teniente de alcalde aproximadamente 10 anos. Como alcalde cheguei por casualidade un pouco, porque o meu anterior antecesor, digamos, foi un posto da Xunta. Presenteime tempo despois, no ano 2011, como cabeza de lista. Ganei por maioría absoluta a confianza dos meus veciños. Estou en política non exclusivamente por cada unha das persoas que me considero un pouco, que son as persoas que no seu momento depositaron a miña confianza en min. Non teño intención ninguna de deixar o meu traballo de funcionario de prisións, porque ao mesmo tempo é compatible co meu traballo de alcalde. En ocasións, ter unha ocupación ábreme o punto de mira para vislumbrar cales son os problemas das persoas e as súas circunstancias. Polo tanto, estou un pouco por eso. Eu sempre me gustou, desde fai moito tempo, estuve en asociacións, en outras asociacións culturais, deportivas, un pouco traballando polo bienestar e polas actividades que se celebraban en Taboada, e teño un pouco de vocación, digamos, pois eso, de traballar polo povo. Ahora neste posto como político, aunque eu sigo dicindo que non me considero un político, sino un traballador por Taboada, e por eso seguirei traballando sempre cando teña a confianza dos electores. Ben, para rematar xa, como te definirías a ti mesmo e cales son as túas principais afeccións máis alá da política? Bueno, eu son unha persona que nacín e me criei en Taboada, son fillo ali dun ferreiro que viviu en Taboada, que agora morreu e tal. Miña mãe era simplemente unha ama de casa. E eu, como dicía, son funcionario de prisións, afronto con responsabilidade desde o 2011 que me elixiron os meus veciños, con moita valentía, humildade e ilusión, o cargo que me depositaron en min. Penso que sigo sendo a mesma persona que era antes do cargo, sigo sendo o mesmo Ramiro, senón eu penso que todos os veciños e veciñas poden contrastalo perfectamente, sigo sendo a mesma persona. En que paso o meu tempo libre? Pois, me gusta a lectura, moito, sobre todo, máis agora, un pouco, digamos, a lectura digital a través de ordenadores e do teléfono, incluso onde leo os periódicos todas as mañás, e todo eso. Despois, unha das aficións grandes e importantes que teño, gustame moito a tecnoloxía, o bricolaxe, e despois, tamén, se teño oportunidade de facer un viaxe, son as miñas aficións principales, e despois, xa como decía antes, tampouco entre o traballo que teño como funcionario e o que lle dedico ao Concello, tampouco teño non me quedan moitas horas libres un pouco para disfrutar, pero, o pouco que teño, aproveito non só con estas aficións, sino que as persoas que están no meu entorno, as máis directas a min, tamén un pouco disfrutar delas, é do que máis, digamos, disfruto dese tempo libre. Ben, rematamos entón esta entrevista con Ramiro Moure e agardamos que teñas moita sorte nas vindeiras eleccións do 24 de maio. Pois moitas gracias a vos, esperemos que simplemente, acadar e pedirlles o voto que depositen a confianza en min e na miña compañeros que me acompañan nesta candidatura do Partido Popular, para que podamos, digamos, como é o noso eslogan deste ano, porque Taboada é o que máis nos importa.